as mismas condicións que o resto das cadeas. Porque o 90% do persoal estamos a tempo parcial. Porque nos obrigan a facer horas complementarias en lugar de aumentarnos a xornada. Porque cos horarios que temos non podemos conciliar coas nosas familias. Porque non podemos disfrutar nin de 15 días de vacacións en xullo e agosto. Porque cobramos 130 euros menos que as demais cadeas. O home máis rico do mundo consinte esta situación. Traballamos en Inditex e non chegamos a fin de mes. Traballamos en Inditex e non chegamos a fin de mes.